Ola laranxetes! Ben, primeiro de todo, perdoade porque fai moitísimo que non fago vídeo. Ben, fixe un de presentación da canle, mais era moi curto, penso que non pode contar como vídeo. Como excusa porei que fixen a volta dende Valencia para Alemanha, xa podedes ver que estou no primeiro fondo outra vez. Ao final, en Valencia, é que estivera tanto tempo en Valencia que ao final foi como que de súpeto acelerouse o tempo moitísimo e non tiña tempo de nada. E logo xa, pois aquí tiña que preparar clases, tiña que facer bastantes cousas, aparte de pasar a depresión da volta, que voltei e ademais facía un tempo de merda absoluto e quería morrer. Mais ben, xa estou instalada e vou intentar facer vídeos. Non sei en que cantidade vai poder ser porque, bueno, teño que adaptarme ao curso e teño mil cousas, teño que facer cursos eu, teño que dar clases. Ben, non quero contarvos a miña vida, mais que sinto moito non ter feito vídeo en tanto tempo. E agora xa podo presentar o novo vídeo, que a idea viume por un Twitter dun tal Piurno, que se chama en Twitter, así que se tedes ideas para min, podedes darmas nos comentarios, que sempre aquí abaixo son benvidos, moitísimo, xa o sabedes, ou por Twitter tamén podedesme buscar, que me chamo Laranxeta en Twitter, igual que en YouTube. Dame ideas. Un rapaz dixo, ou rapaza, porque a verdade non sei se rapaz ou rapaza, díxome que podía falar disto e pensei, pois por que non? Tamén teño que dicir unha cousa, eu nin son xurista, nin sei moito de leixes, nin nada, mas, bueno, informeime un pouco e, sobre todo, darei a miña opinión. O que sí que farei é primeiro dar os feitos obxectivos do que pasou e logo xa explicarei o que penso ao respecto. Que, por certo, aínda non dixen de que vou falar. Ben, estará no título, mais vou falar da sentencia do Tribunal Supremo na que se prohíbe a Comunidade Valenciana, País Valenciano. Tedes o vídeo de Comunidade Valenciana, País Valenciano. Neste vídeo igual uso máis do que penso Comunidade Valenciana porque, como son cousas legislativas, non sei se sería o caso. A cousa é que, por exemplo, o Tribunal Superior de Xustiza da Comunidade Valenciana é como unha institución e vou usalo tamén cun punto irónico, vale? Porque é como que algo imposto, igual que o nome de Comunidade Valenciana. Mais iso podedes verlo noutro vídeo. Ben, continuo. Vou dicir o título, vou falar da sentencia do Tribunal Supremo que proíbe a Comunidade Valenciana comunicarse en valenciano ou catalán, que son a mesma lingua, con Cataluña e as Illas Baleares. Que pasou? Pois o 2007 saiu un decreto da Generalitat Valenciana, o decreto 61/2017, no que se regulan os usos institucionais e administrativos do valenciano na administración da Generalitat Valenciana, basicamente. Son 27 artigos e, sobre todo, o que fai é priorizar o valenciano. Por exemplo, nos territorios valenciano falantes, que, ben, non sei se sabedes que o País Valenciano divídese entre territorios históricamente valenciano falantes e outros que son históricamente castelán falantes, e eses pois non entrarían, non? Teñen outra legislación. Pois nos territorios valenciano falantes a cartellería será, o decreto di, a cartellería será en valenciano. Tampouco di que estea prohibida en castelán, di explícitamente que ten que ser en valenciano. Polo tanto, iso tamén é interpretável, non está a prohibir o castelán. Tamén di que a administración usará preferentemente o valenciano como lingua de uso interno, que a atención ao público será en primer termo en valenciano e logo, se a persoa quere ser atendida. Ben,
que se a persona quere que lle contesten en castelán, pois farano. Nesa lista de cousas está que a lingua que se usará cos territorios que compartan ámbito lingüístico, é dicir, Cataluña, non sei se aquí entra a parte de Aragón na que se fala catalán, a verdade, mais ben, seguro que sí, Cataluña e as Illas Baleares, que con elas se comunicarán en catalán ou valenciano, que son a mesma lingua, vale? Hasta ali o do decreto de 2017. O 2019, o Tribunal Superior de Xustiza da Comunidade Valenciana dixo que iso era competencia do Estado en referencia ao de comunicarse coas outras comunidades. Que iso era competencia do Estado e que non pode lexislar a Generalitat sobre iso. Entón, a Generalitat recorreu iso xunto cun sindicato que se chama Intersindical e foi o Tribunal Supremo. O Tribunal Supremo, para que vos fagades unha idea, é o órgano xurídico máis elevado do Estado, a excepción do Tribunal Constitucional. É dicir, que a única institución que pode contradicir xurídicamente o Tribunal Supremo é o Tribunal Constitucional. Mais non sei eu, a estas alturas, quen pode confiar no Tribunal Constitucional. Ben, a cousa é que o Tribunal Supremo deu razón ao Tribunal Superior de Xustiza da Comunidade Valenciana e entón, pois, o País Valenciano non se pode comunicar nin con Cataluña nin coas Illas Baleares en catalán. E ata aquí o vídeo de hoxe. Non, é broma. Quero dicir que tampouco hai moito que comentar, non? Non sei. É como, que sentido ten? Vale, vou a ler. A argumentación do Tribunal Supremo di que é competencia do Estado. Pois vale, señores do Estado plurinacional, ou como sexa que lle querades chamar, sacar unha lei na que podamos comunicarnos na nosa lingua, non? Quero dicir, onde está o problema? Se non pode lexislar o País Valenciano en favor diso, pois que o faga o Estado, non? É o máis lóxico, porque se compartimos lingua, poderemos falar na mesma lingua. E digo máis, porque claro, tamén pode ser outra cousa, e pode ser que consideren que non compartimos lingua, porque hai xente que considera que non compartimos lingua, e entón que queiran, entón non poden querer nada. Quero dicir, se eu non comparto lingua con outra persoa, porque vou falar a lingua que non comparto? Entón, no momento en que prohíben falar unha lingua, están a dicir que compartimos lingua, non? Quero dicir, senón non faría falla prohibilo. Seguro que non lle din a Generalitat que non poden falar cos alemáns en valenciano ou en catalán, non? Digo eu, pois se están a prohibilo será porque é a mesma lingua. Ben, iso dunha banda. De outra banda, tamén quero dicir que aparte de prohibir iso, tamén prohibiron bastantes máis cousas, vale? En concreto, 11 artigos. Todos los que relacionados co uso prioritario do valenciano. Entón, quero facer unha distinción. Por unha banda están as leixes e por outra banda está a interpretación das leixes. Que dixeron para prohibir os outros artigos? Non foi o mesmo, non foi como o da comunicación intraterritorial, porque iso foi un argumento que era que é competencia do Estado. Mais o uso do valenciano dentro da propia administración e dentro do País Valenciano sí que é competencia da Generalitat. Polo tanto, o argumento era outro e disto tamén gustaríame falar. O argumento era que vai en contra do Estatuto e da Lei do Uso e Ensino do Valenciano, é a lei que regula as linguas, o uso das linguas no País Valenciano, vale? Claro, que pasa? O normal, non? Que no estatuto, nas leixes e tal, dice que non se pode ser discriminado por razón de lingua, que igualdade das linguas e todo o rollo. Ben, mas que di tamén que ten que garantizar as dúas leixes, o estatuto como lei máxima do País Valenciano e a lei do uso do valenciano. Tamén din que se garantizará o uso normal do valenciano.
como se pode garantizar o uso normal do valenciano? Pois priorizando o valenciano. Vou por un exemplo super doado. Estudos sociolingüísticos, vale? Está moi probado. Se a un castelán falante falanlle en valenciano, nunha porcentaxe super alta contestará en castelán. Entón, o traballador poderá dicir, vale, esta persoa quere ser atesa ou atendida en castelán, vou cambiar de lingua. En cambio, o comportamento dun valenciano falante é que cando lle falan de primeiras en castelán, el contesta en castelán. Entón, o traballador non ten información se a persoa é castelán falante ou valenciano falante. Cal é a conclusión? Que a única maneira de garantizar que cada un fale a súa lingua é priorizar o uso do valenciano. Penso que con isto queda bastante explicado en xeral, porque aquí é a miña opinión, non? Mais porque estou a favor do decreto e en contra da sentencia do Tribunal Superior de Xustiza do País Valenciano, e a dicir, ou Comunidade Valenciana, e do Tribunal Supremo. Non sei se terán ánimos de ir ao Tribunal Constitucional, porque probablemente será unha pérdida de tempo, mas xa veremos. Ata aquí o vídeo de hoxe. Espero facer vídeos con máis asiduidade. Espero que me comentades, que me digades se vos gusta, se non. Por certo, xa tiven un dislike a miña nai dende o primeiro vídeo que me di. Cando alguén poña que non lle gusta un vídeo teu, irás por bo camiño, porque como que non están a velo só os amigos. Así que moitas grazas. Se non vos gusta, pois tamén estades invitados a dicirme que non vos gusta. Ben, se queredes saber máis sobre a miña nai, teño un vídeo no que lle fago unha entrevista, e a parte diso, dalle a like ou a non like, facedeme comentarios, suscribidevos, por favor, que me fai moita ilusión, tamén os comentarios fanme moitísima ilusión. Vémonos na próxima. Adeu!